Oxe, cambiamos de escenario. Más de incógnito, ya faz sol. Mirad, mirad, qué caras de alegría. Porque sí, faz sol, sol, salimos a 7. Bueno, hoxe fixemos algo diferente, que non gravar nada, nada durante o momento, os momentos nos que estábamos traballando. Todo final, para que vexades todos os cartéis que hai aquí nos corredores. Eu morena que tou, mira. Todos os cartéis que hai aquí nos corredores. E o superpóster que hai aquí de... Ainda non Pazo de familia. Hai que ver, é verdade. E o de Serra Moura. Ponte aí co de Serra Moura. Ah, que me pone. Bueno, non, xa te puxeches. Aí, poñedevos todos. Aí, non é foto, Alex. No. Bueno, hoxe decidimos gravar así no momento de marchar. Espera, encollo a carteira. Espera. Cólleme isto, Alba, que teño que sair de aquí. Ese, che, ese. No, pero da igual que non se me vexa a mí. Hoxe queríamos vos amosar o sol que vai. Sí. Aí vai, eu gravo fatal con isto, A ver, non lle estarei poñendo o dedo na cámara, non? Collete, eu xa o metín. Mirade, mirade que día máis bonito. Que chulada, eh? Non sei que fago con chaqueta. En San Marcos seguro que hai algún grau menos, así que agora en Santiago máis calor aí. Mira como ondean as bandeiras, hai unha brisiña apetecible. E aquí a gué? Mira, poñe de vos na gué. Que é o lugar das fotos. Sí. É o lugar das fotos favorito aquí na... Despedimos aquí. Sí? Sí. Pois veña, despedimos. Que vídeo tan super curto de hoxe, pero bueno, era vídeo de que vexades o sol. Porque hoxe estivemos preguntando en Facebook pola temperatura nos lugares nos que estades, todos aquí dicindo 20 tantos grados, 30, non sei que, pois para que vexades que nós tamén temos sol. Así que, ata mañá.